Este é o momento no que os tres detidos chegaban esta mañá ao xulgado de Ribeira para prestar declaración ante a xuíza que leva o caso, como presuntos responsables dos delitos de pertenza, organización criminal e tráfico de drogas. Os tres son, ata o de agora, os únicos detidos en relación á operación desenvolvida esta pasada fin de semana na Pobra, pola Policía Nacional en colaboración coa DEA, que permitiu a intervención de 1.410 kilos de cocaína, cuxo destino podería ser Centroeuropa. Un dos prendidos é o líder do clan dos Fanchos, o que sitúan como encargado de coordinar a recepción e custodia da droga. A Policía Nacional iniciou a investigación tras ter coñecemento o pasado 20 de agosto de que se produciran varias descargas con embarcacións nunha praia do municipio. Ao parecer, a droga fora trasladada a un pendello e a unha vivenda propiedade do líder do clan, na zona do Conchido. Ante o temor a que se iniciara o traslado e a distribución da droga, procedeuse á súa detención e ao rexistro de todas as propiedades investigadas. En total, 1.410 kilos de cocaína, 100 gramos de heroína e diverso diñeiro en efectivo, así como outros efectos de interese para a investigación. A operación permanece aberta e baixo segredo, polo que non se descartan novas detencións nos vindeiros días.